5 kilómetros de senda permitirán percorrer a beira do río do Ron en Sanxenxo. Xa está listo o proxecto para a construción desta nova infraestrutura verde que unirá a Praia de Areas co Muíño de Xián. Hai moitos tramos que xa están, respetáronse a mínima intervención ao longo do propio río, polo tanto, aqueles tramos que xa están feitos vanse a poñer en condicións e a perfilar, pero se lle dará unha continuidade a toda a senda con tramos novos con material permeable, con sabre consolidado e encaixado, encaixeado con madeira de piño tratado con listóns de 15x6 que vai permitir un uso combinado. A obra conta cun orzamento de case 400.000 euros. Comezará no mes de maio e ten un prazo de execución de 5 meses. Vai ser unha ruta que vai a pasear por os veciños de Dorrón, pero non facemos solamente por eso, que tamén que é o máis importante, senón que saben ustedes que máis do 80% da nosa economía está basada no turismo. Estou convencido que esta ruta vai nos a potenciar moito máis con un turismo de calidad. Por eso dicimos sempre que en Sanxenxo somos 365 días diferentes. Esta ruta vai a contribuir a todo eso. O proxecto contempla a limpeza e a roza de vexetación, ademais de eliminar as especies invasoras que medran na beira do río. Construiránse unha pasarela elevada de madeira pro paso de peóns e ciclistas e varias infraestruturas de paso de madeira e de pedra durante o percorrido. Ademais, habilitaránse áreas de descanso en varios puntos do trazado. Que este corredor fluvial do río do Ron poida ter ese espacio donde conservemos e preservemos a natureza, disfrutemos desa natureza, dinamicemos, aínda si cabe máis, o que a economía, pero sobre todo que sexa un bo servicio para vós. Na presentación do proxecto destacouse a implicación da veciñanza para facelo posible. Non en van, para deseñar o trazado foi necesario que preto de 300 veciños cederan parte dos seus terreos. Esperemos que isto sea o inicio desta senda tan pedida durante, xa levamos 12 anos. Na nova ruta sinalizaránse os lugares de interese con 10 paneis informativos, entre eles os muiños da Costa de Felipe e de Quintáns, a igrexa de San Pedro de Bordóns, o lavadoiro de Outeiro ou o cruceiro de Quintáns. Farase tendo en conta o Manual de Sendeiros da Federación Galega de Montañismo, para despois poder homologar o trazado.